E conte-nos como eran as festas. As festas, a media tarde empezaban as festas, que agora empezan de noite. As festas públicas agora empezan de noite, e vanse de noite. Pero antes, a media tarde, estaba unha festa. Festas, pois en casi todos os pueblos había festas por aquí. Un patrón ou patrona do pueblo facía festa á patrona ou ao patrón. E moita juventud iba toda xunta para as festas. A juventud de cada pueblo iba xunto para as festas. Que agora vai cada un cando quere porque van en coche ou van onde teña ocasión. Pero agora, daquela, íbase andando. Eu teño ido a Doncos, á festa, que hai, debe haber uns 10 ou 12 kilómetros. E iba, e viñamos do outro día con un día para a casa, da festa. Eu recórdome que viñamos varios anos. Moi ben. Como eran